A Xunta destinará 1,72 millóns de euros aos concellos de Ribeira, Noia, Porto do Son, Ares e Cabana de Bergantiños. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, asinou cos alcaldes de Ribeira, Noia, Porto do Son, Ares e Cabana de Bergantiños os convenios polos que concede 1,72 millóns de euros para actuacións nestes territorios. Obxetivo é adquirir e restaurar imobles en estado deficiente de conservación como medida de protección do patrimonio cultural e arquitectónico do medio ambiente, da paisaxe e do territorio. Rivera dispara de preto de 700.000 euros para dúas actuacións que permitirán a reordenación de dous espazos públicos na Avenida Romero Ortiz en ADP DP 7305 Carreira. Por todo son, terá máis de 500.000 euros para rehabilitar a Casa de Ríos e Noia o terá 350.000 para restaurar a fábrica de curtidos da Chaínza. Ángeles Vázquez, quen estivo acompañada polo delegado territorial da de Asunta na Coruña, Gonzalo Trenor, lembrou que serán préstamos en suros que deberán ser reintegrados polos municipios nun prazo de oito anos. Estes convenios están ao beiro do Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construido en concellos de menos de 50.000 habitantes.